para que xa, de algún xeito, xa se pudese considerar aquilo como un museo. Estaba previsto con esos 400.000 euros. Pero eso voou. Pero voou simplemente porque non había peli. Senón, estaría invertido, estaríamos xa disfrutando del. Pero sería xa museo. Xa habría unha sala expositiva con todas as prerrogativas do museo. E que sería? Por unha administración. Pero que había máis. O xeito de ter eso, ese primeiro investimento de industria, xa traído de cultura, porque estaba tamén traballado o tema de cultura. E tamén tiñamos traballado un tema con medio ambiente da Xunta, que era coller e traer as cámaras frigoríficas e as zonas de conservación. O sea, todo era unha serie de pasos que de momento quedou todo aí, arquivado e no olvido. Quen perdeu todo eso? A Sociedade Galega de Historia Natural? No. A ver, nós estamos nesta historia única e exclusivamente por o noso afán de defensa da natureza e por o noso afán de transmitir o coñecemento da natureza. Aquí nadie leva un peso. O feito de que teñamos 2 postos de traballo son eso, postos de traballo, non son outra cousa. Aquí nadie gana cartos. Que puntualmente fagas unha saída e che paguen a gasolina non é ganar cartos. O fastidio é que teñas que ir. Bueno, se fixo moitas veces tamén. Pero bueno, eso é o importante que hai que destacar. O que se trata é deso, de que quen vai gañar aquí vai ser Ferrol. E iso facería que as administracións viñesen a invertir neso que vai potenciar Ferrol. Toda a historia que temos todos, Ferrol Ortegal, Ferrol Futuro, Ferrol Cidade da Ilustración, todo eso hai que apoialo moitas cousas. Sabes o que pasou outro día? Unha cousa curiosa, e penso que é así. Igual, como isto se está a dar, perdón pola expresión que está maldita, pero é así, de gratis. E como vai de gratis, eso non vale nada. É o que dixen un día, non son 4 osos podres e 5 pelexos. Son coleccións impresionantes. E a colección de Montero de Gai, que non me canso de dicilo, non estivo no Museo do Prado porque eran 4 cunchas. Era porque era unha colección impresionante. Pero bueno, a ver. Ese de gratis, sorte, que de gratis. Pero igual por eso se desprecia, non sei. Ou non se lle dá o valor que ten. Ou, bueno, deixa. Bueno, pero eu ainda vexo coa porta pechada moita xente que se queda mirando a ver o horario, porque eu como vivo máis ou menos pola zona, sempre paso por aquí para ir para a miña casa, a ver cando, ai, está pechado. Moita xente. Sí, é verdade. Se teño que dicir. É verdade, é verdade, é verdade. E falábamos dese museo, dende logo, moi importante, pero temos moitas outras cousas máis da Sociedade Galega de Historia Natural. Non sei se co problema que tedes co inmoble, porque teñen tamén, vostedes seguro que o saben, uns fondos mariños impresionantes, pero que claro, a ver, os osos están moi ben, pero os vivos son moito mellor, e cando teñen esas tortuguiñas tan pequerrechas pola piscina, a verdade é que é moi fermoso velas. Non sei se neste caso todavía podedes continuar con esa actividade. Si, estamos a facer, cando var algunha tartaruga ou algunha foca, nos seguimos mantendo aquí no hospicio a xa de recuperación, a xa húmeda, de recuperación de mamíferos mariños e de tartarugas. Por suposto, temos, se chega algunha, se vai facer a recuperación que necesita que se lle faga, non? Non obstante, o que necesitamos é que no novo local, as mínimas condicións que temos aquí, as teñamos alá. Porque nós temos que seguir mantendo eses animaliños tan bonitos que vos vedes. Non os deixamos ver a moita xente porque non podemos permitir que socialicen. As tartarugas non socializan, pero as focas sí. O que pretendemos é que sallan outra vez ao mar que é o seu mundo, non? Pero, bueno, algúns privilexiados ás veces han podido ver. Ti sabes lo que has visto máis de algunha peciña destas. Home, dende logo sería un placer, non? Poder ver, comentabas, home, as focas. O primeiro son os animais, aínda que nós tivemos aí un problema cun golfiño, ademais que ademais un mariñeiro de Mugardos deulle aí un pouco de susto. Gústanos moito velos, pero bueno, hai que preservar. O primeiro, dende logo, son eles, pero decía que sería magnífico nas novas instalacións poder ter unhas instalacións estupendas para poder facer que se recuperen e a lo mejor facer pequenas visitiñas, polo menos as tartarugas, non? Eu dou aquí ideas. Non, si, se nós non os receitamos moitísimo menos. Por qué? Porque se pode poñer simplemente dunha das paredes un cristal opaco por o lado dos animaliños e se pasa por aí, sobre todo os nenos, os rapaces, a máis é unha forma de transmitirlles o amor pola natureza, mirar a tenrura que dan, non? Pero non obstante son animais salvaxes, teñen que estar no seu, non? E pasas por ali e os deixas ver. Os rapaces salen novos, Mira, eu fai 2 anos levei a meu neto máis grande, leveino a ver unha foca. Sempre me pregunta, abuelo, as foquiñas
tes foquiñas, abuelo, hai foquiñas máis... Claro, entón, el ama as foquiñas, e cando ve unha foquiña, dorme cunha foquiña pequenina. No, sí, eso é o que pretendemos, transmitir un pouco de amor por a natureza e que sintan a necesidade de defender a natureza e protexela. Bueno, non che vou pedir unha data, temos a data esa do 6 de xullo, penso que xuño, penso que abre as portas, esperemos que, bueno, será moi cedo, o mellor este verán, pero polo menos espero que en inverno, como moi tarde, esteamos a falar dun traslado xa. Sí, eu non quero imaginar outro inverno aí, é que non me cabe na cabeza. Bueno, penso, non sei, según parece nas declaracións que fixo Benres, o concelleiro se vai trasladar, se van empezar as obras este ano no hospicio. Entón, supoño que para irnos ali, bueno, hai unha opción, que nos poñernos a todos na Praza Amboaxe, quedaríamos perfectos ali tamén. Pero, bueno, a cofradía, nós estaríamos perfectos ali todos xuntos. A verdade sería unha cousa un pouco extraña e curiosa, non? Polo menos, sí. Non sei, supoño que haberá unha solución, bueno. Esperemos que sexa así, que outro inverno ali eu non concibo, non? Bueno, tamén dicía isto o ano pasado, Estas verbas aquí díxenas, Certo. Bueno, esperemos que non sexa así. Todavía imos conservar a esperanza, que é o último que se perde. Cando teñamos máis novas, nos las contas, dende logo, Paulino. Por suposto, xa sabes que sempre estamos a vosa disposición. Pois moitas grazas por estar connosco. Gracias a vos. A vostedes grazas tamén por acompañarnos como lo fan cada tarde en Espazo Aberto. Xa ven que estamos aquí todas as tardes en Canal 31 con toda a actualidade da nosa comarca e da man dos seus protagonistas. Hasta unha próxima edición. Pasen unha feliz tarde e adeus.